O venres 25 pola tarde arrancará en Noia o primeiro Simposio Internacional de Crime e Misterio dirixido por Luís Salamancos e coa participación de destacados expertos en criminalística, seguridade e materias relacionadas, como o exministro do Interior, Jaime Mayor Oreja. No mesmo participen figuras relevantes tanto nese aspecto como noutras cuestións relacionadas con figuras que tiveron responsabilidades políticas ou responsabilidades administrativas en materias tan significativas como son a seguridade cidadán ou todo relacionado ca criminoloxía, autores tamén de libros de referencia. Este congreso dá continuidade ao curso de Criminalística Forense organizado este verán no marco do programa do Campus do Emprendemento e do Saber de Noia. Este seminario espertou gran interese entre os asistentes, polo que o Concello volve a apostar por esta temática que xa se converteu nunha tradición. Vemos que foi moi ben aceptado por parte dos participantes. Hai moitas curiosidades que permiten ter un contacto directo co que é a evolución, a detección e o que é todo relacionado ca investigación de determinados casos de actualidade e casos do pasado, e aproveitamos para facer extensivo ese convite a todo aquel público que queira participar no mesmo. O evento, que se desenvolverá de venres a domingo, coincide ademais coas xornadas de exaltación do berberecho, dúas citas que sen dúbida atraerán a gran número de visitantes ata a vila en tempada baixa, contribuindo así á desestacionalización do turismo na comarca.